Os 20 días de prórroga que supuxo o aprazamento das investiduras no Barbanza non contribuíron a despexar as incógnitas nalgúns concellos que, como Noia, non saben aínda quen será o próximo alcalde a 8 días da investidura. O actual rexedor en función, Santiago Freire, confía en reeditar o pacto con Noia para conformar un goberno estable, como o que veñen ostentando dende hai 7 anos. Sen embargo, os independentes teñen a última palabra. Mantivemos algunha reunión puntual cos concelleiros do Noia, non hai un acordo polo de agora, eles pedíronos en distintos momentos que querían esperar, ver tamén a proposta que lle facían por parte dos demais grupos e bueno, a pesar de que no funcionamento ordinario do Concello coincidimos en xuntas de goberno, algunha sesión plenaria e demais actividade do funcionamento ordinario do Concello, pois polo de agora non podemos anticipar ningún tipo de acordo porque non hubo nin reunións onde se analizaran detalladamente determinados aspectos programáticos e demais. Semella que as conversas pola outra banda tamén están en punto morto. Malia que o resto de forzas exploraron a posibilidade de conformar un cuadripartito, non hai acordo con respecto a quen debe ocupar a alcaldía. Así as cousas, o candidato popular confía en manter unha xuntanza a principios da próxima semana, co fin de chegar a acordo antes do día 7, cando se celebra o pleno de investidura. Pois non queda moito máis marxen para tomar unha decisión. No caso do Partido Popular, a nosa postura é clara, nos imos a presentar candidatura para esa sesión de investidura como forza máis votada, con 7 representantes, 7 concelleiros, frente aos 4 que ten o Partido Socialista ou aos 2 que teñen as demais formacións. E evidentemente, pois, digamos, o noso aliado natural é o Noia. Ese foi o plantexamento que fixemos dende o primeiro momento, tendo en conta fundamentalmente que ao longo destes últimos 7 anos pois estivemos gobernando en coalición.